Que tal? Boas tardes. Benvidas e benvidos a vosa casa, que é o Parlamento de Galicia, a sede onde radica a soberanía do noso pobo e, polo tanto, a casa dos debates democráticos que deberán de ser sempre para ampliar dereitos, para consolidar liberdades e para mellorar a calidade de vida. No mes de marzo de 2019, Ángel Hernández axudaba a morrer con dignidade a súa muller, María José Carrasco, e todos e todas tuvemos que ver como salía esposado a súa casa e como era tratado como un delincuente mesmo nun xulgado de violencia de xénero. A resposta naquela altura, naquel momento do presidente do goberno, sin funcións, sino do presidente con plenas potestades do goberno, era que se Hernández era condenado, habería que mirar de indultalo. Esa foron de indultalo. Creo que todas e todos estábamos de acordo xa naquela altura e aquí reafirmamos esa idea de que o indulto non era a solución, non é a solución. O que se require é unha regulación integral do dereito final dunha vida digna e da despenalización da eutanasia. Unha idea que nace, en opinión de moitas e moitos de nós, xa do propio artigo 15 da Constitución Española, cando recoñece o dereito á vida, o dereito á integridade física e moral, tamén do artigo 10 do recoñecemento pleno do desenvolvemento da personalidade. Por lo tanto, non estamos siquiera innovando, estamos recoñecendo un aspecto, unha dimensión máis dun dereito fundamental, do primeiro dos dereitos fundamentais que é o dereito á vida. Se estamos de acordo en que a garantía do dereito á vida require o dereito a unha vida digna, e para iso se recoñecen o resto dos dereitos, ese dereito á vida digna quedaría incompleto se no momento final non se produce a posibilidade de que podamos poñerlle ese punto final en condicións de dignidade e evitando sufrimentos que son innecesarios. É unha proposta que, ademais, respalda un valor moral, un ben moral que está aniñado fortemente na sociedade, o dereito, esa configuración como dereito a esa vida digna hasta o final dos días, e ademais cun respaldo social mayoritario, despois poderemos comentarlo, pero cunhas enquisas que elevan neste momento na sociedade cun respaldo superior ao 87%. Estamos falando, ademais, dunha materia que trae unha traxectoria amplia, que non é unha idea nova, que, por lo tanto, está asentada e consolidada xa interxeracionalmente. Esta constatación numérica ven xa como consecuencia tamén dun traballo que se realizou socialmente por numerosos colectivos a partir moitas veces de casos que foron referencia paradigmáticos que nos fixeron pensar a todas e a todos. Estamos pensando aquí concretamente en Galicia o activismo que nunca lle agradeceremos o suficiente a Ramón Sampedro nunha causa que non era a causa del, era a causa de toda a humanidade por unha dimensión ética do dereito á vida e ao final dos días acabados con dignidade. Unha loita que, por outra parte, desde os anos 90 se ven intensificando desde o punto de vista académico, que a creación do Grupo de Estudios de Política Criminal, que no 91 xa se referiu por primeira vez a este tema, intentando poñer as bases para que o Código Penal de 1995 non recollese xa a penalización das prácticas eutanásicas tal e como finalmente foron recollidas, e despois tamén o propio impulso dado en todo o Estado pola Asociación de Dereito a Morrer Dignamente, que non solamente acompañou as persoas que se atopaban nesta situación, sino tamén as súas familias a mellorar as súas propias condicións, a poder explicar socialmente a situación e a poder socializar unha idea dun trance que é o suficientemente duro como para encima estar estigmatizado por determinados lobbies que non responden nin de lonxe ao que son os sentimentos e ao que é o sentido común e o sentido de época xa tamén con relación a este tema. A día de hoxe, como sabedes, o Código Penal, no artigo 143, recolle a penalización da eutanasia activa, e leo aquí neste caso para quen a cause, coopere ou leve a cabo actos que contribúan a auxiliar a poñer fin á vida a quen seria e libremente quere facelo en condicións de sufrimento insoportables ou conductas terminais. Unha situación que, en decir de moitas e moitos de nós, é totalmente incompatible e incoherente, en primeiro lugar, co dereito a dispoñer do maior ben que temos, que é o dereito a nosa propia vida. Un dereito á vida que, como digo, recóllense a propia Constitución como primeiro dereito fundamental, pero que non se atopa ainda desenvolto nesa dimensión do dereito á disposición da propia vida e, en segundo lugar, co recoñecemento ao desenvolvemento da propia personalidade, tamén con recoñecemento constitucional. En ambos os dous casos, no artigo 10 e no artigo 15, como consecuencia da incorporación á Constitución Española dos tratados internacionais, fundamentalmente a Declaración de Dereitos Humanos da Organización das Nacións Unidas de 1948. No mes de xullo presentábase no Congreso dos Diputados
xa por ir á actualidade, non? Máis dun millón de firmas pedindo a despenalización da eutanasia e a regulación integral do dereito a un final de vida digno. Un millón de firmas que avalan a idea dun estado de opinión que é incuestionable e que é respaldado demoscópicamente de forma continuada, de forma constante e, ademais, de maneira crecente. Lamentablemente, este millón de firmas non puido ter un tratamento no Congreso dos Diputados acorde co que sería esperable, entre outras cousas, bueno, entre outras cousas non, pola causa principal da disolución das Cortes para a repetición electoral, algo que provoca unha vez máis, a dilación do tratamento legislativo de algo que para moita xente é inaplazable. Porque estamos falando da vida, estamos falando de situacións de sufrimento, estamos falando de situacións ás que é necesario atender. Por eso, desde Marea, quixemos, dada esa propia situación que se estaba producindo, poñer en riba da mesa política, na axenda política de Galicia, que sabedes que é unha axenda política que pode ser coherente e que se pode facer a compasar ca axenda política do Estado, ca relación que manteñen o Parlamento Autonómico e as Cortes Xerais, este debate, porque pensamos que era o momento de facelo e que non debíamos de esperar máis. Por que este debate agora e por que esta xornada? E xa con isto vou rematando a introducción. Nos queríamos traer este debate aquí hoxe á Cámara Galega con esta xornada por unha razón. Queríamos que este debate rebasase os límites do estrictamente institucional. Podíamos dar simplemente registrar a iniciativa, debatelo un día, un mércores pola mañán no Parlamento, como se fan aquí con outras tantas, fin ou non en función de como decidise a maioría parlamentaria. Pero non queríamos eso, queríamos precisamente implicar e crear complicidades. En primeiro lugar, complicidades co activismo, que está socialmente mantendo viva esta chama por décadas hasta conseguir a súa plena constitucionalización. E por iso aproveitamos no mes de xullo, cando nos estábamos tendo un debate interno sobre iniciativas que queríamos trasladar á sociedade para ampliar dereitos, coincidiu que a Asociación de MEDE estaba levando a cabo en Galicia o seu Congreso Estatal, entramos en contacto con eles para explicarlles cal era a nosa idea, polo tanto, poder hoxe ter este encontro, tal e como comprometemos no verán. En segundo lugar, queríamos que rebasase o institucional tamén traendo voces da cidadanía, experiencias persoais, experiencias próximas, porque moitas veces, e aquí falo xa como xurista, na frialdade dos números, na frialdade dos artigos, dos códigos penais, esquecemos as historias que hai detrás e, ao final, estamos regulando, e, perdóneme a expresión, a veces estamos xogando ca vida da xente. E, polo tanto, é bon que teñamos en conta toda a experiencia que hai detrás, porque, ao final, o que tratamos é de regular a convivencia, non? E, entón, polo tanto, saber de que forma a convivencia se ve afectada pola regulación concreta que nun momento ou outro temos nos nosos códigos é fundamental. E, en terceiro lugar, unha xornada que fose tamén aberta aos colectivos profesionais, médicos, que están traballando e que se enfrentan na práctica diaria a estas situacións e como poden abordalas. Pero, o máis importante, queríamos que fose unha xornada aberta á cidadanía e, por esa razón, queríamos facer dúas cousas. Que fose na Cámara, na institución física do Parlamento, representativa desa idea democrática e popular, e despois, do outro lado, aberta a que calquera persona que vise a convocatoria nos medios de comunicación poidese achegarse, non? Por lo tanto, agradecervos a todas e a todos que estades aquí, a moitos dos cales non coñezo, e a xente que nos sigue polas redes sociais, pois que teña ben compartir esta tarde de venres con todas e con todos nós. Ben, esta xornada pretende que Galicia se sitúe en paralelo a aquelas comunidades autónomas, como o caso de Cataluña, como o caso do País Vasco, que deron pasos adiante dentro das súas propias cámaras legislativas para levar o debate non solamente no seo das súas propias sociedades, sino levar o debate ao seo do Congreso dos Diputados para poder debater a despenalización da eutanasia e instar, polo tanto, unha regulación integral na materia. Como sabedes, a disolución anticipada das Cortes, por non poderse conformar un goberno, deu lugar a que a proposición de lei que fora aprobada no Parlamento de Cataluña por unanimidade non poda debaterse como tal, e obriga o Parlamento de Cataluña a un novo trámite para poder levar a cabo o traslado desa iniciativa ás Cortes Xerais. Ben, desde Galicia queremos contribuir ese debate, queremos
contribuir a socializar unha idea que nos pensamos que nunca deixou de estar de plena actualidade viva, e, polo tanto, esta é a nosa forma de contribuir. Quixémolo facer tamén de forma aberta, convidando ao conxunto de grupos políticos e as forzas sociais que tuveran algo que decir para estar hoxe con todas e con todos nós, e tamén na idea de que durante a tramitación parlamentaria podamos incorporar aínda máis voces necesariamente plurais a esta situación. Ben, ca idea de desenvolver esta xornada nos acompañan hoxe aquí Ascensión Cambrón, Xosé Luís Vilar e Isabel Blanco. Ascensión Cambrón, a miña esquerda, ofrecedanos unha perspectiva máis académica e militante. Ela é profesora emérita de Filosofía na Universidade da Coruña, é a presidenta en Galicia da Asociación DMD e, ademais, entre as súas múltiples especialidades e a súa dilatada trayectoria científica, destaca o seu estudio da bionomía xurídica, que é a ciencia que trata os problemas éticos e xurídicos derivados do cuidado da saúde. Acompáñame tamén Xosé Luís Vilar, a miña dereita, que nos ofrecerá unha perspectiva desde o punto de vista máis no personal e da vivencia próxima, veciño de Ribeira e amigo de Ramón San Pedro. Finalmente, Isabel Blanco, a miña esquerda tamén, máis afastada, a perspectiva do persoal sanitario. Ela é médica do Sergas, membro de DMD e activista sanitaria en diversas ONGs. Con elas e con eles vos deixo, que son quen máis teñen que achegar a esta xornada, que se estruturará primeiro cunha exposición inicial e despois nun espacio aberto a todas e todos vos para que podades formular vos as cuestións e enriquecernos todos e todas co debate que se poda abrir. Así que, sin máis dilación, Ascensión. Boas tardes a todas e a todos. Quero comenzar a miña intervención agradecendo ao representante do Grupo Parlamentar En Marea por ternos invitados a estar esta tarde aquí con vos, tempo que compartimos con Ledicia, porque, de feito, a nosa tarefa como asociación consiste en divulgar, en facer extensiva ao xeito da nosa asociación, que é a loita polo recoñecemento da eutanasia como un novo dereito individual. Entón, esta oportunidade de estar neste sitio que é a casa de todos, alo menos nominalmente, hoxe podemos exercelo materialmente, pois non deixa de ser unha situación para mí moi satisfactoria. Dito isto, eu quixera, en pouco tempo, expresar cales son os obxectivos desta asociación. A asociación é unha asociación de interés público, así está considerado a Asociación de Madrid e, por extensión, todas as restantes autonomías, todo, e que un grupo de abogados católicos teñen iniciado unha loita para que nos prohibiran existir como tal. Pero, de momento, van pasando instancias jurisdiccionais que lle quitan la razón e coido que o remate así será de todo. Pero o noso obxectivo é conquerir este novo dereito individual que coidamos que xa está moralmente xustificado e socialmente goza de amparo. Fáltanos a constitucionalización do dereito. Parece ser que estamos máis próximos que en tempos atrás, pero, non obstante, aínda que poñámonos por hipótese que configúrase un novo goberno e que tira adiante a discusión da lei, consideramos que neste suposto, que sería o mellor dos posíbeis, os problemas nos rematan aí, saben? Non só por, como din os xitanos, tengas pleitos e los ganes, sino porque este tipo de regulación xurídica, al igual que ten ocurrido con o tema da interrupción do embarazo, a súa legalización, logo hai múltiples atrancos. Hai atrancos por parte do grupo parlamentar propoñente desta proposición de lei, que é unha condición imprescindible,
que ha de ir unida ao anteproxecto de lei é unha partida presupuestaria para financialo. Un dereito que se aproba sin presuposto pode quedarse en un dereito de papel. É dicir, que non haxa posibilidades de exercelo. E desto temos aquí na nosa comunidade un exemplo. Temos unha lei de morte digna, pero que comprométese o grupo propoñente neste suposto que fora o Partido Socialista, pero no Parlamento foi aprobado por unanimidade esta lei, pois se tiñan que ter preocupado de que se cumpliran os obxectivos que recoñece a lei. Dereito aos doentes terminais que teñan unha habitación individual no marco sanitario, aumentar as unidades de cuidados paliativos, que as persoas que o decidan podan facer o seu documento de instruccións previas, informar a poboación de que ten estes dereitos, a rexeitar un tratamento terapéutico extraordinario. E resulta que os encargados de cumprir con esos deberes ni siquiera se fan conscientes delo. Non moven un dedo. Entón, poidera pasar que aprobárase unha lei de eutanasia e estuvéramos tamén en unha situación semellante. Quero decir que, volvendo ao obxecto de la Asociación por unha morte digna, aínda que se aprobe unha lei de eutanasia, teremos que seguir vixiando para que a lei podase cumplir por aquelas persoas que realmente o precisan. Erradicando así a práctica que agora sigue sendo unha práctica e eu personalmente coido que é altruista e é que danse eutanasias pero clandestinas, porque hai moitísima xente que no seu tramo final da vida solicitan que queren morrer e de feito é a sintonía dun bon profesional que comprende que ten razón e que non está mal de la cabeza, que ten perdidas as expectativas de millora e da súa calidad de vida e a pérdida total da súa autonomía. Entón, unha lei que se aprobe debe erradicar que sexa innecesaria esa clandestinidade coa eutanasia. Por qué? Porque eu penso, a veces, por que ten acadado esta extensión de aceptación na nosa sociedade coa tradición tradicionalista, perdonen la redundancia, que temos na cultura, como é posible que os sondexos de enquisas que fanse entre a poboación teñan como resultado que un 87% de cidadáns apoian a legalización da eutanasia. Porque iso é un feito. Entón, non pode ser que ese 87% se sean ateos e xente de mal viver, como dicen e pensan algúns. Non, é unha demanda plural e intersectorial. Hai moita xente con creencias que, aínda que non lo queran para elas, para exercelo, parecelles que é preciso que este novo dereito se recoñeza e se constitucionalice, porque axuda a evitar o sufrimento que non beneficia a ninguén. Entón, isto é importante que o teñamos presente, por enriba de que unos crean cando en unha segunda vida, ou terceira, según outros, ou eterna, que non se acaba nunca, pois, e outros non teñan esas creencias, o que é certo é que persoas con sentido común comprenden a necesidade de regularizar esa posibilidade. Por qué? Porque paralelamente temos constancia de que a medicina ten recursos que nos poden manter en vida vexetativa moito tempo.
que esa es unha situación que, mentras estamos cuerdos, non sanos, porque coido que eso xa é unha cualificación a maiores. Mentras temos control da nosa mente, non nos gustaría a ninguén que nos mantiveran enganchados a tubos, a tratamentos farmacéuticos ou quimioterápicos ou do que sexa. Que non, se xa nos chegou agora, pois o mellor é decidir cando queres que xa hai que poñerlle fin. É certo que isto é novo, pero o mesmo que son novos os recursos que ten actualmente a medicina, pois para si deixas de xantar, poñerte alimentación gastrointestinal ou nasogástrica. Tamén iso é novo e o encaixamos. Polo tanto, tamén é lóxico que vaya a sociedade mudando de mentalidade. E o certo é que a Constitución recoñeza e se comprometa a protexer a vida, eso é algo indispensável, pero tamén é certo que de aí non se deriva que teñamos a obriga de vivir contra a nosa vontade. Eso xa é a anulación por completo da propia personalidade. Entón, o que non quera acollerse a eutanasia, igual que no caso de que un non se quera divorciar, pois non te divorcias. Pero o que tens a obriga, aínda que non te divorcies, é non impedirlle aos que se recurren a ese medio para que o podan facer. Coa eutanasia, 3/4 do mesmo. O sexa, a mí pareceme que non só o recoñecemento deste dereito non só representa un aprofundizamento na liberdade individual, tamén na calidade da nosa democracia. Temos unha democracia con moitísimos descosidos. A democracia é moi formal e que non nos la quiten, claro, tal como están os tempos, pero o que é certo é que hai que fortalecela. Que se recoñeza un dereito á eutanasia representa, aparte dun exercicio de liberdade individual fundamental, tamén para a consistencia da nosa democracia. Por que? Porque temos que avanzar entre a división de poderes do Estado, pero tamén entre a separación entre lo netamente ideolóxico como as religións e o que é o Estado, a filosofía do Estado, que aínda que non esteamos de acordo, en tanto a cambiamos, se é que podemos, porque iso tamén é unha trayectoria, pois que non nos la muden, que non nos la perviertan, de forma que é unha forma de perversión seguir tendo a religión como obrigatoria nos cursos de bachillerato e de formación profesional, porque se quere facer determinadas asignaturas en función do currículum que queres ter para acceder á universidade, tes necesariamente que escoller a asignatura de religión. E iso é algo que non debemos tolerar. E está a pasar, non lles conto cuentos, eso é certo. Entón, que se regule esta posibilidad, a mí pareceme un paso adiante, polo que eu personalmente, como membro desta asociación, estamos en iso e, para rematar, lles invito a que se fagan socios e socias da asociación e, ademais de socios, que se fagan activistas por conquerir este novo dereito, que ben bona falta nos fai, e aos que xa nos imos arrimando ali para o remate dos anos normais, pois canto antes o teñamos, mellor que mellor. Moitas gracias. Son Xosé Lois. Aquí apareceu como activista. A verdade é que caime de moi longe esa palabra, non? Non me gusta demasiado, además non, porque parece que un tivera por vocación a andar en toda canta movida hai, non? Bueno, un está nas que pode e boamente se sinte que debe estar, non? Eu, en realidad, son un veciño de Ramón,
son do Concello do Porto do Son, parroquia de Xuño e aldea da Coviña. Ali estou ubicado, non? Bueno, eu coñecín na Ramón no ano 94, por aí, 93-94, fixémonos amigos, bueno, posteriormente, depois de toda esa amizade, e eso pideunos, tanto a min como a miña compañeira, que está aquí sentada, Marta, pideunos participar activamente no que era o seu final, non? Coa súa reivindicación. Bueno, afortunadamente a mí non me tocou a peor parte, non? Sí que me tocou a parte de ocultar a documentación, facer que chegara o vídeo ese que tantas veces se veu, facer que chegara sin que fora detectado, a DM de Barcelona, e, bueno, depois de aí xa... E, bueno, participei un pouco, éramos un montón de xente, eu non coñecía o que outros facían. E, bueno, eu teño como boa memoria ter participado neso, non porque me sinta parte de ninguna historia especial. De feito, teño sentimento, cando vin a película de... A ver se aí. Sí, agora, sí. Cando vin a película aquela de Amenábar, non? De mar adentro e tal, naquela historia, eu, ao final da película, quedei mirando e dicindo, pero eu estuve neste follón. Porque, claro, cando ves con banda sonora e todo eso sona aquilo como que ascendes aos ceos, non? E é todo moito máis simple, poñerse de acordo nun coche, recoller unha cinta, non sei que, non é tan complicado, non? O que sei é que ter o amor e o valor de facelo, nada máis, non? Bueno, a ver, que podo decir eu así contribuir? Podo dicir que estamos nunha situación bastante mellor que naqueles tempos. Podo dicir que naquele momento foi complicado, difícil, o que Ramón reivindicaba nin siquiera no seu vecindario era aceptado, non tanto aceptado como visto con temor, non? Ese concepto que temos fundamentalmente nas áreas nas que eu vivo tamén, non? De que a vida é unha doazón de unha gracia divina, un favor que che fan e tal, e iso, como mentalidade religiosa, crente, pesa moito sobre un pensamento máis libre que decir, bueno, efectivamente teño esta vida, este valor que teño, pero son eu, non? Quen ten que decir hasta cando é valor, ou deixa de ser valor, ou se deteriora de tal forma que xa nin valor é, non? E entón había, recordo, na recollida de asignaturas, un medo tremendo a negarse nos sitios onde poder facer esa actividade e recollelas. Acordo tamén que quixemos facer na memoria de Ramón, poñer unha pedra, unha lousa así granítica, non? Que ven dicindo que está ali na Furna Nova, en Xuño, non? Que di Ramón San Pedro, defensor da vida digna, amigo, poeta e mariñeiro en terra, sí, mariñeiro en terra porque ten unha referencia a súa vida, non? Poeta, veciño e amigo, non? Bueno, pois para suscribir aquelo ao final, e non era por cuestión de cartos, quedamos 4 ali pagando a lousa aquela, porque, quero dicir, dese medo pasamos hoxe en día a que a xente xa che pregunta polo documento de instruccións previas e que podo facer e tal. Ainda estamos lonxe, non? Ainda estamos lonxe, non me extraña que estemos lonxe, porque cando sintes a Ábalos dicir que hai uns meses que isto hai que pensalo ben, porque é unha cousa, digo, pero este home cantos anos necesita para pensalo? Porque, se fora honesto, diría, pois non, ou sí, pero temos que pensalo ben, sí que non, chico. Tempo houbo, polo menos eu tuve moito. E el, con moito máis títulos, parecía que a mí podía telo tamén, non? Entón, eu creo que nese sentido avanzamos. Eu, de Ramón, o que aprendín, o que vin, aparte de facer un camiño así nos últimos anos en común, o que falábamos e tomábamos moi a gusto licor café, que era o que máis entusiasmaba, pois aprendín, vin un home que o primeiro que me chamou a atención foi que era un home autodidacta. Realmente empezouse a formar nas bibliotecas dos barcos mercantes, porque a biblioteca dispuña de moito tempo, hasta me chamara a atención o primeiro libro que me dixo que lera, que era de Giovanni Papini, un libro dun ateo que fora crente, unha cosa moi rara, non? Italiano, non me acordo como se chama ese libro. Pero non é moi autodidacta, con pensamento libre, que
ousou romper os moldes e esculcar e mirar e aprender de todas as fontes que lle chegaban, e que tiña unha gran liberdade para decir o que realmente pedía, e estaba nunha situación na que necesitaba con urxencia pedir un cambio de rol. É dicir, el se sentía preso, xa sentía que non podía máis alá, e tiña unha enorme conciencia de que el tamén era un cargo para unha xente que estuvera dedicando toda a súa vida a cuidalo. Porque el pensaba e decía, que esta a miña cuñada e os meus sobrinhos, os meus irmáns, e que fago eu? Que vou morrer eu aquí avellentando nesta cama e eles de por vida coidándome? Tiña esa conciencia tamén, que é unha conciencia que é interesante, non? É dicir, hasta cando a miña vida vale por sí e hasta cando a miña vida vale para os demais ou deixa a veces de ter un certo valor. Claro, eso non o pode xulgar, teño que xulgalo eu desde a miña conciencia, evidentemente. Entón, desde esa perspectiva, pois el di que chega ao seu tempo final, non? E é cando nos pide a varios amigos se lle podemos axudar. Bueno, e aí comeza toda esta loita, acompañamos a Audiencia Provincial da Coruña, cando vai a Estrasburgo, o defraudado que se sinte por aquel famoso defecto de forma, e cando empeza a desconfiar da xustiza e dese cansancio inmenso, non? E o que é importante é que ele sempre decía, eu reclamo un dereito que creo que pode ser gozado por todos, pero non imposto a ninguén. E xa o dixo antes aquí, non? É dicir, é que por Dios, estamos reclamando que unha persoa poda exercer o seu dereito a saber cando esa vida que posúe ten sentido para ele non deixa de telo, pero non estamos pedindo o fusilamento de toda a poboación que vive ao redor. É que é unha cousa é tan fácil de entender que non sei se cando entramos a niveis xurídicos e tal, nos complicamos, como aquele profesor meu que dicía astraia e falseará. E é certo, empezamos a extraer a filosofar e nos vamos do fundamental, que non é tan complicado ese razonamento, non? Bueno, no meu punto de vista, polo menos. E entón, quero dicir, reclamaba eso e con toda claridade. Bueno, a partir de aí, un grupo de persoas de Medén, que estuvo moi presente despois da morte e anteriormente, estuvo sempre ao lado de Ramón, asistindo no que se podía, tanto a nivel legal como de outras cousas, non? Pois en xaneiro, todos os xaneiros de cada ano, celebramos un acto en memoria del. O Galla, non houbera nunca que deba ningún acto en memoria de Ramón, e o Galla xa este mesmo ano non houbera que ir ali ás Furnas a botar carabéis, ler 4 poemas dos que o compuxo, e algún outro que non compón el, ou facer unha reflexión e reclamar este dereito para todos. O Galla se acabe ese día, porque Ramón non era un santo, non hai que subirlo a ningún altar, simplemente facemos memoria del, porque é unha persoa que contribuiu coa súa actitud, contribuía a que todos reflexionáramos, e aquí un dereito que eu penso que é de todos, a ver se de unha vez se pode encarnar no corpo legislativo, iso que reclamamos. E allá, efectivamente, non houbera xa que facer máis actos e máis cousas e puderamos todos participar e gozar deste dereito, creo que é o que todos deberíamos ter acceso, non? Bueno, podría contar moitas cosas máis, pero quizá despois se alguén pregunta, Vale, gracias. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Achego máis? Bueno, eu estou moi emocionada de estar aquí no Parlamento, é a primeira vez na miña vida. Me parece moi interesante estar por este tema, non? As necesidades de regular a eutanasia eu creo que xa quedou bastante manifesta, non? Pero eu ao principio me preguntaba por que agora falamos desto, non? E non se falaba no siglo XIV ou no siglo XV. O sentido de que a partir de mediados do século XX os avances médicos, tecnolóxicos permiten alongar a vida. Hasta ese momento a medicina era para curar e intentar evitar as mortes precoces. O sea, pues, tratar de curar as infeccións, poder resolver problemas quirúrxicos, pero o avance isto supón de que a túa vida pode ser prolongada, pero non sempre en unhas boas condicións.
Entón, aí é cando nace, por un lado, os cuidados paliativos para resolver aquelas situacións que non poden ser curadas, pero sí que teñen que ser aliviadas, e tamén o dereito a poñer fin, a decidir a que momento ti queres seguir aquí, hasta que momento ti queres ser cuidado e cando queres deixar de serlo. A esperanza de vida tamén máis larga supón que hai máis procesos, enfermedades crónicas e degenerativas que de momento se consideran como irreversibles e que supoñen un empeoramento e unhas malas condicións de vida. E aquí entra un pouco o de todo o dereito á morte digna. Cada persoa considera a dignidade, cada cual consideramos a nosa, esa capacidade de poder decidir como é o noso proxecto vital e hasta cando e como queremos seguir vivindo é moi personal. Hai xente que o pon nun límite, hai xente que igual chegado a ese límite e dices, bueno, eu quero un pouco máis, pero ter ese dereito a decidir me parece fundamental. Como xa antes apuntaron, estes son dereitos que se basan na Declaración de Dereitos Humanos, que estamos falando en 1948. Hasta ese momento non estaban reconocidos eses dereitos. Despois estamos falando da legislación da Constitución Española, co dereito á xusticia, á dignidade, a non ser sometidos a ninguna tortura e trato denigrante, considerar que a vida é un dereito, pero non é unha obriga. Temos dereito a vivir, temos dereito a que nos cuiden e ter a vida cuidada, pero non temos obriga de vivir. Hai creencias, e aquí están con moita base, que consideran que a vida dá un ser sobrenatural e que non temos capacidade de decidir sobre ela. Eu penso que sí, que temos capacidade de decidir sobre ela. Estos dereitos tamén van acompañados a nivel sanitario, pois a Lei Xeral de Sanidade de 1986, en que plantexa como un dereito universal a asistencia sanitaria. E cando empecé a traballar, había xente que tiña seguro, xente que non tiña seguro. Estaban os da beneficencia, estaban os outros da Seguridade Social. Aí se plantexa unha asistencia xeral. Estamos falando de 1986, o sea, fai casi nada. E que en 1912 perdimos, unha parte da población perdeu ese dereito. Os dereitos hai que pelear moito por conseguilos, hai que seguir peleando por mantelos e por melloralos. Entón, esa Lei Xeral de Sanidade, a Lei de Dereito a Autonomía, de reconocimiento da autonomía, que ti podas decidir se estás de acordo, previamente informada, de si queres facer unha proba ou queres facer un tratamento ou rechazalo, é un dereito reconocido pola lei. Falamos do 2002. E hai moitos dereitos que están reconocidos na lei, pero non están interiorizados nin na ciudadanía, nin nos profesionales sanitarios. Hai leyes como o dereito a facer o testamento vital, as últimas vontades, o dereito da dignidade das persoas en fase terminal, que, como apuntaba Chon, é un dereito aquí en Galicia recoñecido nos 2015 e que poñía na coletilla final. En os próximos 3 meses hase de divulgar este dereito para que sea conocido. Naqueles 3 meses a levamos 4 anos, non foi nin espallado, nin presupuestado, nin divulgado, nin nada. Entón, queda un pouco, o que apuntaba Chon, as leyes poden quedar un pouco no papel, porque igual que temos dereito a unha habitación individual no momento final da nosa vida, pero claro, ten que haber unha habitación. E se pechamos e recortamos habitacións e pechamos, hai recortes sanitarios, ese dereito que está no papel non vai a ser recoñecido, non o vamos a poder levar á práctica. Ese dereito de facer o testamento vital ten que ser fácil, e ten que ser accesible, e ten que estar no teu centro de saúde, un sitio perto de onde te vives. E non, que pasa? En Lugo hai 2 sitios onde se pode facer, Lugo é unha provincia moi larga. Hai sitios, é difícil o chegar, en Vigo hai 2 sitios que se pode facer, a xente que vive en sitios lonxanos ten que ir a Vigo para pedir unha cita, o sea, póñense problemas para que esa lei, que en teoría está ben no papel, non se leve adiante. Temos dereito á información para poder decidir libremente se queremos ou non queremos aceptar un tratamento ou facer unha proba. Para iso fai falta tempo.
en un centro de saúde as personal sanitario está reivindicando polo menos 10 minutos de asistencia por cada persoa. Tien menos dese tempo, non che dá tempo nin a decir ahora estás tendo un problema importante, hai que ir vendo como vamos avanzando, ti que pensas de como pensas ser os teus últimos momentos, ti que pensas de como queres vivir, todo eso require tempo, e para ter tempo fai falta recursos sanitarios que si se avanza nos recortes, aínda que estén no papel, non os vamos a ter, non? Xa decía que antes a función da medicina era curar e evitar as mortes precoces. O xuramento hipocrático era un pouco como que Dios daba ao personal médico, pois como era un pouco a continuación, non? Os gregos xuraban por as dioses e as diosas do Olimpo para que lle deran tal, evitar a maleficencia e facer sempre a beneficencia, o sea, facer sempre un ben para esa persona e evitar o mal. Este xuicio que naquel momento pues, tiña aquel valor, despois foise infiltrando con todo o cristianismo, entonces parecíamos a personal, as médicas, casi a continuación de Dios aquí na terra, non? Pero ese xuicio tamén vaise modificando, e cando no 48 hai a Declaración dos Dereitos Humanos, aí reconoce a liberdade da persona. Si cando hai unha lei de interrupción do embarazo, aquel xuramento que decía desde o momento propio da concepción hai que defender a vida, eso se retira, porque hai que respetar a lei. Entón, moitas veces dicen que polo xuramento hipocrático a clase médica está en contra da eutanasia. Non é certo. A clase médica ten que reconocer e respetar as leis. Entón, en este proceso de deterioro que estamos vivindo, que pode ser non acompañado de unha calidad de vida adecuada, é cando entra o dereito de plantear a solicitud de axuda para morrer. Como temos que plantear esa solicitud? Sempre é unha forma voluntaria, o sea, que esa lei non quere decir que vai a obrigar a nadie a pedir a final da súa vida. É como hai unha lei de divorcio, non é obrigado nin casarse nin divorciarse. Hai unha lei de interrupción de embarazo, a muller que quera seguir co seu embarazo pode seguir, a que non tamén ten ese dereito, son opcións. O dereito á eutanasia é algo que nos va a beneficiar a toda a población e beneficianos de xeito de que tanto a ciudadanía como as profesionales. Hai un medo, un tabú de non falar da morte, sempre temos medo, a ver, claro, porque o suicidio non está penalizado, pero a axuda si está penalizada. Recordamos o caso de Luís Montes, que estaba facendo con boa praxis médica, como se reconoceu despois dos xuicios, as sedacións que estaba facendo en Leganés eran acorde a bon facer de atención sanitaria e foi denunciado, dunha denuncia anónima, sufriu todo o que sufriu e ao final reconoceuselle que non había ningún delito. Pero eso, no estamento médico, fixo temor, de un medo, dicir, bueno, e se agora aquí eu lle propoño a este paciente de que xa estamos chegando ao final, que estes cuidados paliativos non están resolvendo ese sufrimento intolerable para él, querolle plantear que igual, ou él me demanda unha sedación terminal, e se me acusan de que é un asesinato, entonces, eso fixo moito mal, é algo que está reconocido na boa praxis médica, o sea, pero que hai ese medo a falar da morte, a falar do final da vida. E ao non haber unha lei de eutanasia, aínda frena máis, porque nos sitúa en esa incertidumbre, en esa inseguridade xurídica, que non nos deixa falar con esa persona doente, darlle unha expectativa, unhas posibilidades, bueno, dada esta situación, que é irreversible, que non vai a mellorar, que está avanzando, pois temos posibilidades de unhos cuidados paliativos que van a paliar ese sufrimento, que nunca é totalmente ao 100%, e temos tamén a opción de poder finalizar a vida. Ter esa liberdade de falar deso, nos lo daría unha lei de eutanasia, o sea, que hubiera esa legislación. Si non, vamos a estar sempre con ese medo. Eso conlleva
que a asistencia sanitaria non mellora nesas etapas finales da vida, porque se tes esa tranquilidade de poder falar, podes ofrecer unha maior oferta de posibilidades de ao final da vida. Se non, vas a quedar reducida, como tes medo non o vas a falar, porque non vai a ser que pensen que o quero matar, pero vamos a ver, se hasta hoxe tiñas confianza en min porque era a persona que intentaba mellorar, curar ou disminuir o teu sufrimento, porque agora vou a ser unha asesina, vamos a ver, o sea, non casa, non? Non casa. Entón, para personal sanitario que haxa unha lei de eutanasia e de suicidio asistido, a diferencia entre eutanasia e suicidio asistido é a eutanasia é que unha persona proporciona a persona que o solicita de forma libre, reiterada, os medios para finalizar a súa vida. E o suicidio asistido é que proporciona a medicación e a propia persona é a que se a toma, non? Hai cousas que non son eutanasia. A sedación terminal non é eutanasia. O sea, dentro de cuidados paliativos hai unha serie de escala de cuidados que unha delas é chegar ao momento final, evitar unha agonía de tempo ou un sufrimento insoportable, o que se poda plantexar unha sedación que vai acabar a vida desa persona, pero non é a sedación a que a remata, é a enfermedad que ten esa persona a que vai a levar ao final da vida. Entón, aí, eso non é eutanasia. Como non é eutanasia, cando ti rechazas un tratamento que chega un momento en que, dada a evolución da enfermedad, xa non ten solución, o que non ten caso, é que, como fai pouco, fixeron aquí en Santiago un estudio, nos últimos 5 días, antes de morrer, había xente que recibía quimioterapia. Cal é o sentido? Ningún. O sea, é un gasto sanitario enorme, é un non falar con esa persona e explicarlle na situación que está, é crear unha falsa expectativa. O sea, eso non é unha boa praxis médica. Entón, hai moitas cousas que están aí, como tampouco é praxis eutanasia a limitación do esforzo terapéutico, que quere decir que supón adecuar a cada momento de evolución da enfermedade o tratamento. E cando a enfermedade avanza dun xeito que xa non ten solución, unha expectativa razonable, sempre dice, ai, que aquel se salvou, estuvo 20 anos en coma e logo salvou e foi premio Nobel. Bueno, pode ser, pero non, a expectativa, os datos que hai, pois son outros, entonces hai que ser sensatos e hai que ter ese valor de afrontar ese tema, que é o que maior nos costa, porque en ninguna facultad nos enseñan pouca cousa de cuidados paliativos, nada de falar do fin da vida, nada de falar que a asistencia médica tamén ten que ser a final da vida e ser respetuosa con esa persona e ca dignidade e como ela quere ser, non? Despois, bueno, pois decir que a eutanasia ten que ser sempre voluntaria, sempre solicitada de forma reiterada. O papel do médico da médica é asegurarse de que non ten ninguna coacción esa persona que fai a solicitud de poñer fin á súa vida. A ver, outra cosita máis aquí. Ten que ser en un contexto eutanásico, é dicir, que sea unha enfermedade incurable con un sufrimiento intolerable. O sufrimiento, hai sufrimientos evitables e inevitables. O sufrimiento de saber que está teu tempo rematando, que xa estamos no final da vida, esa angustia é algo inevitable. É evitable que ese momento non sea con sufrimiento, que ese momento sea acompañado, que ese momento a persona sanitaria, o personal sanitaria sepa reconocer cales son as necesidades desa persona e sepa darllas de forma que esa persona, da forma que esa persona as necesita, ir adecuando todas as prestacións e os cuidados dependendo de como vai evolucionando a enfermedad. Non todas evolucionan igual. Ten que haber un diálogo entre o personal sanitario e a persona enferma, de poder falar con claridade, de expoñer os medos da persona que está enferma, os medos do personal sanitario, que temos medo a falar deso, porque non estamos acostumbrados, porque estamos acostumbrados a salvar a vida. E a morte como que non é a continuación,
E temos que aceptar que a morte ao final é totalmente irreversible, é así, pero nunca nos enseñaron, aí fai falta moita formación no personal sanitario, e iso favorecería, que unha lei de eutanasia favorecería o traballo en equipo, porque ten que ser algo consensuado entre as diversas especialidades médicas, a psicóloga, os laboratorio, o sea, ten que ser unha cousa consensuada de traballo en equipo e ten que haber unha formación, porque é un campo que estamos como moi verdes, porque non se ten casi traballado. Despois, eso, que ten que ser dunha forma informada, o sea, que a persona ten que saber cal é a súa enfermedade, qual é o seu pronóstico, e conocer as ofertas, as posibilidades que se lle... E o médico, que obligacións ten o médico, a médica responsable? Pois informar do estado de salud e o pronóstico, asegurar con conversacións de forma repetida, aclarar as dúbidas que entran, porque ti ao primer momento con unha mala noticia quedaste con certas cousas na cabeza. E logo chegas a casa, pois máis. Entón, aquelas dúdas que ali non tiñas, as tes. Entón, hai que aclarar esas dúdas. Constatar que sí que é unha enfermedade terminal e que hai sufrimiento psíquico ou físico, solicitar, o sea, que a solicitud da morte sea reiterada, co consentimiento informado, eso ten que incluirse na historia clínica, hai que pedir unha segunda opinión para outro médico consultor que valore se esa situación é así e que constate que sí, que esa persona fai esa demanda, que non está coaccionada, e ten que asegurar tamén o personal médico sanitario o acceso a esa prestación dunha forma máis ou menos ágil, respetando sempre uns tempos de reflexión, pero máis ou menos áxiles, e non deixar que pasen tempos e tempos e tempos. E ten que haber un reflexo na historia de que se pauta para finalizar esa vida, e convén, e ten que haber despois un informe á comisión de seguimento de cada proceso de eutanasia. Un control posterior, non un control previo. Previamente, a persona responsable, a médica responsable, está recollendo esa demanda. A outra médico consultor ou médica consultora vai asegurarse eso. Entón, non hai por que sospeitar, e de feito nos países que está legislado, o control é posterior, non é previo, porque aí sí que poñemos outro atranco máis, non? E despois decir que isto de que dicen que igual ahora van a matar a todo o mundo con eso da eutanasia, non, nos países do noso entorno, de Europa ou de América, que está legalizado, as mortes por solicitud voluntaria son entre un 2 ou un 4% das mortes totais. E tampouco van ali a morrer o xente que dicen bueno, ahora todos os pobres marxinados van nos matar. Tampouco é eso, o sea, esa demanda realmente pequena, o sea, e non vai feita para eliminar grupos sociales, digamos, gravosos da sociedade, non? Porque é unha cousa que moitas veces se fala deso. Bueno, nada máis, é dicir eso, que é algo voluntario que vai a favorecernos a calidade de vida de todas e de todos, non? Ben, pois agora é o vosso turno. Se vos quedou algo na cabeza que queirades botar para fora, comunicar, se queres preguntar algo, reflexionar algo alto, pois é o vosso momento e estamos aquí, están aquí para facerlo ben con vos. Luz. Precisamente por toda esta
insoportable. Pois eso, o sea, para ela era intolerable, ela tiña 82 anos xa, e se lle descubriu, mas foi moi rápido, un cancro das vías biliares. Ao principio, incluso, bueno, moitas veces pasa, non? Que non é un diagnóstico totalmente tal, entón probas, non sei que, bueno, entón a partir de aí ela, bueno, ela non quería. Ela era crente toda a súa vida religiosa, crente, boa persoa, todo eso, non? E chega un momento que ela di que xa está, o sea, que non pode, además que non podía, ela decía, ninguén me trae o que eu quero, non? O que ela quería era, porque además coincidía que fora como un mes antes morrera unha tía, parecido, e ela escoitaba que ao final tuve que poñer unha inyección. Bueno, foi o último día. Entón, ela estaba con aquelo da inyección. Entón, decía que ninguén me trae iso que eu quero. Entón, para nós, o sea, para eu e para as miñas irmás, que era un sufrimento tan grande como o dela. O sea, ou non sei se como o dela, pero desde logo era un sufrimento grande tamén. E bueno, e te atopas con que non sabes que facer, efectivamente, que vas buscar. Por outra banda, o que ti decías, non? Te entra, eu que sei, eu a quen lle digo ao médico, e que, entón, bueno, é algo moi forte, o sea, moi forte, non? Entón, eu que ademais atopamos un papel que era deixara, que nos sabíamos, que decía que non quería que se prolongara a súa vida. Era, foi o único ao que se atreveu a decir, pero en realidad, que non quería que se prolongara a vida, pero que estaba dicindo, o que estamos falando, non? Entón, cando iban a operar, pues para confirmarse todo, o único que me atreví a decirle ao médico foi que, por favor, si se comprobaba que efectivamente tiña o que pensábamos, que non se fixera nada porque despertara, así. Entón, bueno, el dixo que, bueno, que claro, que eso se facía na hermana, bueno, ao final, pues nada, ela lle fixeron a operación, se comprobou que efectivamente tiña que tiña, pero ela seguiu unha semana máis, ou 2 semanas máis. Entón, algo que poidera haber sido do máis normal, en vez de pasar 2 meses que pasamos, ou 3 tremebundos, algo que pudo haber sido, pois eso, decir, bueno, pois, se o que estades loitando desde fai tempo, pois foron, ainda que foron esos 3 meses, se parece que foron poucos, pero logo, os recordo como se fora unha eternidade, non? Entón, bueno, pois, vamos, que isto non se tenía que ter dado así, e que, bueno, e eso, ya a admiración e eso que me foi o mérito, non? Que até porque, bueno, que meter na sociedade debates que cousas que parece que ninguén se atreve moitas veces a levar e tal, a mí me parece algo moi grande, sobre todo algo como eso, de los máis. Antes de dar palabras na mesa ou ao resto da xente, 3 cousiñas. A primeira, a xente que estades seguíndonos polas redes sociais, podes facer as preguntas por medio do Facebook e despois o community que temos ali nos lea as preguntas para que podamos contestalas a xente da mesa. En segundo lugar, as que interviñades ou os que interviñades, identificados polo nome. E a terceira, se podedes, achegadevos tamén o micrófono porque así vos escuitamos todos e vos escuitan tamén quen están seguindo a retransmisión, vale? Ainda que estedes na parte de atrás, achegadevos a cara deses micros, os encendedes e así nos escuitamos todos moito mellor. Damos máis palabras e despois queres contestar ou se vedes unha interpelación directa, colledes o micro cando queirades, vale? Calquera dos da mesa. Entonces, había ali unha palabra e hai outras dúas tamén. Entón, e despois alá outra no fondo. Entón, como non vos coñezo o nome, pois empezas tú mesmo por orden de petición. Eu chamo-me Nando e quería, a propósito do final da charla da señora médico,
disculpe que non recordo o seu nome, comentar que nunha ocasión lle comentei a unha señora que eu son doante de órganos e díxome que non debía decir eso en público porque como que me facía susceptible de que alguén se interesara pola miña morte para aproveitarse dos órganos. Claro, evidentemente non tiña nin idea do que hai detrás de todo o tema das doazóns e isto, non? Despois, a idea de con que nos enfrentamos, é dicir, enfrentámonos, refiérome desde a Asociación de Dereito a Morrer a unha morte digna, non? A morrer dignamente e a eutanasia ou o suicidio asistido. Fundamentalmente son lobbies religiosos. A mí sorprendeu-me outro día, non sei se foi o feito de que os testigos de Jehová, que teñen un criterio que é moi minoritario, e son unha secta bastante minoritaria, e teñen un criterio moi minoritario respecto do tema das transfusións, están facendo lobby, están visitando médicos e intentando convencelos da validez e da catadura moral do seu negarse á transfusión de sangue porque o di a Biblia, non? É dicir, para a mentalidade xeral son unha minoría que habrá que respetala na medida en que haxa que respetala, verdad? Porque despois entraba tamén o debate de que si os pais teñen dereito ou non teñen dereito respecto dos fillos menores a tomar esa decisión de que non acepten transfusións de sangre e ese tipo de cuestións. Pero o resto das religións que non son tan minoritarias como é o caso dos testigos de Jehová, como que temos todos moito máis asumido o dereito que teñen a intervir sobre cuestións que son absolutamente sagradas como a decisión no caso das mulleres respecto do seu propio corpo e no caso de todos, mulleres e homes, respecto da propia vida. É increíble o como son capaces de ter a opinión mayoritaria. A mí parece increíble, o sea, pero bueno, eu son algo raro. Hola, son Carmen. Eu quería preguntarlle se hai conversas coa Consellería de Sanidade en relación á divulgación dos nosos dereitos e as posibilidades de a despenalización da eutanasia ou do suicidio asistido. En relación á primeira pregunta, si temos conectado coa Consellería de Sanidade para saber que proxectos teñen de cara á aplicación da Lei 5/2015, estamos agardando xa dende fai tempo, pero agora con algún compromiso de que antes do remate de mes van nos recibir. O sea que estamos a agardar, estamos a día 18, quedan, pues, no sé, 12 días a ver si nos dicen algo. Si no, tenemos que tomar alguna iniciativa de facer patente que incumplen o que din a súa palabra de recibirnos, pero dai derívase tamén a falta de interés por as normas que apoian no Parlamento e que logo as deixan a que las cumpla o vento, non? Aproveitando isto, quero tamén un pouco respostar a súa inquedanza. A inquedanza que vostede ten razón con o tratamento de cara aos testemunhas de Xehová, pois ten habido unha mudanza considerável na sanidade e na magistratura. Hai sentencias aí polos anos 80 que poñen os pelos de escarpia, porque realmente os xuíces permitíanse decir que estaban tolos os testemunhas de Xehová, cando negábanse a unha transfusión, porque nesa tradición hebraica a cuestión do sangue pois ten
unas connotacións que felizmente, aínda que nós teñamos a constante do cristianismo, pero eso foise eliminando. Entón, eso nos hospitais ten sido bastante correxido. Eu estive, fun parte do Comité de Ética Hospitalaria do Juan Canalejo e aí fixemos dous médicos máis eu un protocolo para empregar con este tipo de paciente. Porque realmente xa tiñamos información de que nos centros privados tiñan un tipo de tratamento que disminuía os riscos do sangrado tras unha intervención quirúrxica. Son tratamentos caros, pero con a eritroproyectina, que os que sodes de sanidade os sabredes. Entón, o médico comprometíase ao ciruxán co enfermo que ia tratar de respetarlle a súa vontade, salvo que en un momento dado correra perigo a vida e el non podía incurrir en un delito, porque sería algo así como incurrir o tipificado no 143.4 do Código Penal. E sabe que a ese hospital, cando presentamos a guía ao conxunto dos sanitarios no centro de Nelchuac, acudiu hasta o obispo dos Testemuñas, que vive en Oleiros, porque lle parecía que era un paso adiante. Tiveron que limitar a demanda de testemuñas de Xehová de Ourense, que parece ser que hai unha comunidade bastante extensa, porque querían todos ser intervidos quirúrxicamente ali. Agora, lle teño que decir que a loita cos xefes de servicio foi grande, porque tratábanlos como se foran idiotas. Eu, que non teño religión ninguna, gracias a Dios, pois sabe que me puña do lado destes pacientes que teñen esa creencia ou non, igual que outros teñen outras, e cansábame de decirlle que os altares que algúns prodigan e adoran, que están cheos de suicidas, porque preferiron morrer antes de facer cousas que eran pecado. Pois tamén aí podese ver, e mesmamente remetíndonos á historia da filosofía, San Agustín, que dicen que era santo, que outros decían que es que non sabían traducir el pseudo, o traduciron por san, e non había tal santo, pero bueno, eso ya son cosas da historia. Este decía que comprendía que as mulleres cristianas, cando as perseguían os romanos, preferiran morrer, incluso que se suicidaran, antes de ser violadas. O sea, que hai unha historia aí de martirologio, que tamén, porque eses han de ser adorados e os testemuñas que non queren sangue hai que satanizalos. Home, un poquito de cordura, máis cando se ubican no ámbito da ciencia, que eso xa é máis penoso que, por exemplo, se fora un xuiz. Quero decir que sí. Solamente decir que eu en ningún momento pretendín que non se respetara a idea religiosa. Simplemente que me chamou moitísima atención o detalle de que crearon un lobby específico para o tratar co estamento médico. E a cuestión é que é dicir, eu planteoume crear unha especie de igrexa atea para que nos respeten tanto os que non creemos en Dios como os que teñen unha religión. Non, sabe que non hai ninguna religión atea, vale? Xa, as religións, as que hai e que vayan rematando. Eu quería complementar, decir que esta valoración da vida desde o exterior, non desde o mesmo, non é só cuestión religiosa. O estamos vendo ahora nos deportes de risco. Hai xente que se mete a deportes de risco e acaba convertido en héroe. Un tipo que sabe que pode quedar. Ou eses pelotóns que van á guerra e que os ves cantando, acórdome, a ver en Portugal, o pelotón portugués cantando e dicindo gosto moito de morrer.
E eso está bendecido, era unha práctica militar e catos estados, non? Se vai a guerra por unha... O sea que veñen de fora, son, non? Justificacións que veñen de fora, religiosas, non religiosas. Vale, bueno, eu son Carmen Durán, nunca, vou dicir a profesión porque me parece neste caso que ven a cuento, non? Son profesora e a mitad das cousas non sei, quero dicir que é tristísimo. Felicitar tanto a Marea pola iniciativa, porque nos pon outra vez no punto que corresponde como ciudadanos e ciudadanas, sabendo, en fin, estando ao loro, cando non estamos informados, non? E vou a decir de vos, porque me encantou a vos tanto no contido como na forma. Así que vou feliz, aínda que moitísimas cousas, dixo que triste que non sei. Por exemplo, non sei, eu fixen o testamento vital, tuve que facer na consellería, que non entendía, eu non entendía os puntos que me poñían ali para firmar. Estaba reformando a señora de turno, que decía que era ela que estaba reformando, e eu, mira, pero sei ler, que triste. Bueno, na consellería un viernes, non sei, esas facilidades que dan, despois de telo feito privadamente, porque necesitaba. Pero, aínda así, non sei que é o documento de instruccións previas, non sei que. Si mo aclarades. É eso? Ah, perdón. Contestoi brevemente. E o documento de vontades anticipadas en cada comunidade ten un nome. Aquí na nosa chámase documento de instruccións previas. Vale. Pero é o mesmo. O mesmo. E outra cousa é que eu xa me prejubilei tamén. E estou nunha batalla porque os dereitos humanos que os políticos aí no Parlamento se enche a boca e noutro Parlamento tamén, resulta que vos direi que non forman parte dos currículos escolares oficiales. É dicir, que a min, no 2010, a jefa de estudios no instituto que estaba, chamou a atención porque desde as matemáticas falaba dos dereitos humanos, porque estaba bregada, pois, como activista, que é unha palabra que me gusta e que debemos ejercer casi todos comprometidos e comprometidas, que tuven que informarme porque iba a ver, e non, nos currículos escolares non están. Sí se introduciron naquela educación para a ciudadanía, pero que non está fora de turno. Por lo tanto, toda persona non ensigno que neste momento o faja expositivo e, bueno, se me entendedes, pode estar na ilegalidade. Por lo tanto, eu, aparte deso, como ahora como son máis ciudadana, estou máis na rúa, son máis activista, pois encontrome máis coa inadecuación do que me fai falta e coa política, que está en unha cousa terrible, vamos, moi diferente. Entón, a pregunta miña con respecto a isto é: quen legisla? Os diputados que están e as diputadas, como non está? Eu non sei quen legisla. Quen legisla todo isto? Porque non sei quen legisla, e se fai falta legislar máis e mellor adecuadamente, que podemos facer a ciudadanía? Porque, xa que vos recibe a consellería, a pregunta desta compañera, pois non, fai falta máis información. Como non estamos informados a ciudadanía de todo isto que nos atañe no día a día, como nos atañen mil de cousas que non están legisladas? Quen legisla? Esa é a pregunta. E que podemos facer para que se legisle máis adecuadamente? Porque o Parlamento, isto é un paso importantísimo, eu vim aquí noutra ocasión e dixeronme que non viña nadie. Pois habrá que cuestionarlo porque non vai nadie, por lo tanto, máis felicitación para o Grupo Marea, vaya. Gracias. Quen legisla? Pois legislan os nosos representantes nas cámaras legislativas, é dicir, os diputados, son os que legislan. O que pasa, mire, sabe que o que pasa é que detrás dese feito aparente de discutir no Parlamento e de poñerse de acordo e de un grupo presenta un anteproxecto de lei, poñamos por exemplo. Unha vez que se acorda discutir, pasa a unha comisión
Entón, nesas comisións, falo o mesmo do Parlamento de Galicia como do Parlamento Español, unha vez que se configura a comisión que va a tratar de artellar a lei que regule a petición que se puso como tema, entran un período de xogos que non están explícitos, pero sí na materialidade dos feitos entran. Si a lei ten que ver coa sanidade ou con outra actividade social, lle poño un caso. Aquí, cando foi o tripartito, propuxeron facer unha lei sobre o consumo del alcohol. E aprobouse no Parlamento que se ia a discutir e que ían salir. Esa lei nunca rematou de presentarse. E por que non? Porque non puxeronse os grupos parlamentarios de acordo? Non, porque as entrevistas que tiveron e a coacción dos grupos vinateros impediron que llegaran a un acordo. E por que, digo, ahora é unha interpretación, por que a lei de morte digna chegou ao Parlamento de Galicia e aprobouse por unanimidade? Que mandaban os que están a mandar hoxe en día. Pois porque non era unha lei de eutanasia, que non é de eutanasia, e xa se estaba pedindo no Parlamento Español o que se aprobara unha lei de eutanasia. Parecía que era unha cosita menor, que total pouco ia afectar. En segundo lugar, os que estaban a mandar, que son os que siguen a mandar, porque non la ian cumplir, porque lles iba a dar o mesmo. Porque, a máis, unha lei como esa, se non va acompañada dunha partida presupuestaria, de ese calqueira dereito precisa recursos económicos para podelo garantizar a ciudadanía. E se non hai partida presupuestaria, están falando de tomarnos o pelo á ciudadanía. E o hemos de saber por que os dereitos non caen do ceo. É que os dereitos conquérense. E cando están conqueridos como o movimento que fixemos para exixilo se disolve, porque xa parece que tocamos o ceo con isto de que xa aparece unha lei, logo, pois tómanos por... Vemos, chove e decimos que mexan por nós, como decía Castelao. Non lo dixen ben, pero xa lo entenden, porque por repetido xa está. Non sei se lle contesté, pero é así, sabe? Micro, por favor. O compromiso, por exemplo, eu creo que aquí hai máis sustitutos. A xente isto non sabe. Non sabe, Isto que ustedes dixeron tan clarísimamente e tan de vida de cada día, isto non sabe. Por qué? Porque os currículos escolares están ao marxen do que é vida. Igual que non teñamos como base os dereitos humanos despois de tantos anos. Pero eu, que agora estou medianamente libre, daquela maneira, pero libre, quero que isto chegue ao Parlamento. Que podo facer? E toda a xente que quere establecer leyes, exixilas, porque entonces sobran os parlamentos. Eu non quero que sobren, que é unha base democrática. En relación a eso, digo casi por alusións, non? Dúas cousas. En Galicia temos unha lei de transparencia do goberno que, como dixo a Asunción, é unha destas leis de Ascensión que é destas que despois non se cumplen, non? Pero aparte de eso tamén está regulada a iniciativa legislativa popular e a iniciativa non legislativa popular que por medio de firmas pode traer ao Parlamento contidos para ser tratados tanto con rango de lei como con rango inferior á lei. Se é con rango de lei fan falta 15.000 firmas e se é con rango inferior non sei se está en 3.500 ou unha cousa así, non? Para que ese tema, aínda que os legisladores aquí non queiramos, señan tratados igualmente, non? Pero, indo ao caso este concreto, quen legisla e como, non? Formalmente, pois, ahora mesmo teño título de legislador, son un 75 a parte da Cámara Legislativa, non? E neste caso concreto, nesta proposta de despenalización da eutanasia, nós temos un texto concreto que consiste en modificar o artigo 143.4 do Código Penal, algo que nos podíamos registrar para a nosa propia conta, a marxen desta xornada e a marxen de todo. É unha potestade que temos, non? Nos decidimos facelo coordinadamente, falando con DMD, acordando o texto con eles, falamos tamén co Grupo de Estudios de Política Criminal, fixémonos o traballo parlamentario de outras comunidades autónomas,
E vimos que había un texto que podía ser máis funcional porque era o que evocaba seguramente un maior consenso no político e que fose máis facilmente asumible por resto de forzas políticas, non? E, polo tanto, nos decidimos por iso. Eso é o texto que nos registramos agora e que inicia, como dixo a extensión, un trámite parlamentario que comeza por un primeiro debate de toma en consideración, que se chama, porque cando é o goberno xa vai directamente a trámite, pero cando non é o goberno quen o presenta, ten un primeiro debate na Cámara de toma en consideración. Tendo en conta os tempos, o texto estará disponible para se debater dentro dun mes e medio aproximadamente. Nos, en canto este disponible, traeremoslo á Cámara. Dese momento, tamén faremos unha chamada pública para que todo o mundo este atento ao debate, non? Para que vexamos tamén cal é a argumentación dos distintos grupos políticos para votar nun sentido ou noutro. Se recibe voto favorable á súa tramitación, entón é cando, como dixo a extensión, se nomea unha ponencia e nunha comisión de traballo é onde se pasa do texto inicial ao cepillado, non? Que pode ser nun sentido ou noutro. Isto é o que siguen todas as leis, non? Como consecuencia dese traballo pode haber melloras do texto, un enriquecemento ou un empobrecemento do texto, é dicir, rebaixar as expectativas iniciais para que quede unha cousa que poda ser asumible por un espacio máis amplio de grupos parlamentarios. E despois, con ese traballo finalizado, volve á Cámara ao Pleno e se vota no resultado final e, se sale adiante, pois esa é a nova lei, non? Eso é o procedimento para todas as leis e iso é o que seguimos aquí. Tamén dentro das ponencias se pode acordar chamar a comparecer a especialistas para que dean o seu parecer para que os deputados e deputadas teñan unha mellor opinión sobre o tema que se está tratando, non? Entón, nos queríamos abrir o debate, queríamos traer o debate á Cámara, queríamos socializar o debate, queremos tamén a permeabilidade, por eso tamén esa primeira xornada. Se vos fixades, neste cartel, no que vistes por aí polas redes, non aparece o logo de Marea por ningún sitio. E iso foi deliberado. Foi tamén a idea de que isto era unha cuestión que superaba o ámbito dun partido. Nós somos un partido e estamos aquí. Isto forma parte das nosas funcións, pero queríamos que todo o mundo se pudese apropiar da xornada e da iniciativa. Por eso convidamos tamén a todos os grupos a participar no debate. E, bueno, o BNG, para decir todo, disculpou a súa asistencia, dixeron que non tiñen disponibilidade para vir hoxe e o resto de grupos non contestaron ao convite. Están evidentemente no seu dereito, non? Moitas veces somos reacios cando un grupo toma un impulso con calquera medida a participar deso, porque parece que xa por eso os demais grupos perden a súa sustantividade. Eu creo que non, e desde Marea temos participado en iniciativas que outros grupos políticos teñen impulsado. Nos decidimos asumir esta iniciativa porque era un compromiso político, un compromiso electoral, un compromiso tamén do conxunto do noso espacio político e a partir de agora teremos a oportunidade, dentro dun mes e medio, todo o mundo terá a oportunidade, terá a obligación de pronunciarse sobre a situación. Nos, ademais, pensamos que o feito de que este debate se estea dando noutras comunidades autónomas, que se dera infructuosamente, vamos a decir así, no ámbito do Estado, precisamente ten que ser un acicate para que nos sigamos, porque se o debate fose fructífero no Estado, xa non faría falta falar disto. Pero o certo é que, sí, por distintas razóns. E, polo tanto, claro, cal é o resultante? Cando se aprobe esta lei no Parlamento Galego xa está, xa se despenaliza a eutanasia? Non. Por qué? Porque isto é competencia das Cortes Xerais. Entonces, a posición do Parlamento Galego, que seña favorable esta proposición, nos permite ter como un pase VIP para poderlo tratar nas Cortes do Estado. E entón, eso significa que, ainda que no Parlamento de Madrid no Parlamento Español non queiran falar disto, van ter que falar porque nos impulsamos políticamente o debate. E isto é importante. E isto é importante. E este debate xa estaba impulsado tamén desde, por exemplo, Cataluña foi o último que impulsou, pero o seu proxecto de lei decaeu a legislatura por la repetición electoral. Logo, agora estamos todos casi na mesma casilla. Eles levan algo máis adiantado e xa declararon políticamente que querían repetir eso e nos queremos sumarnos estar en paralelo, non por diante de libertad, senón en paralelo tamén reivindicando desde Galicia a ampliación de dereitos, que ao final é o que tratamos, non? Ampliar dereitos para que todo o mundo teña, máis oportunidade neste caso con relación ao final da vida. Máis cuestións. Me parece que estaba yo. Bueno, eu son o número 199 de socio de Galicia. Gustaríame saber en que número estamos xa de socios. Eso é unha cosa moi importante, porque eu levo vindo ás distintas reunións e resulta que aquí non avanzamos nunca nada, nin sei se aparecen máis socios.
Eu teño o 199 e sou socia porque quero ser socia, inda que, como xa sabedes, porque xa o sabedes todos, porque o dixen un montón de veces, esta lei de eutanasia non me sirve para nada. Eu, empezando polo principio, lá polo ano 1948, dixeron que todos os seres humanos nacíamos libres e iguales en dignidade e dereitos. Eu dediquei-me a enseñanza como esta muller toda a vida en institutos, en escola de formación do profesorado, e non sei que coño, perdón, que enseñei. Bueno, este taquito ten que ver con que I am 86 years old. Soy la mayor de todas las que estoy aquí y ya decidí que no me pone límites nadie. Entonces, vamos a ver, ¿estamos trabajando para hacer más socios o venimos a hacer reuniones para conseguir que Villares se ponga de nuestra parte? Ojo, que te tengo mucha simpatía, ya lo sabes, pero no me gustó la idea de que se politizara nuestra asociación sin haberlo consultado con los socios, porque se podía decir, oye, ¿qué os parece? Vamos a meternos con los políticos para que nos apoyen, para que nos ayuden o algo así. A mí me hubiera gustado que me lo consultarais, ¿eh? Bueno, ya sabéis que yo considero que la eutanasia tiene que ir mucho más allá. No puede ser el ayudar a morir a la persona que ya está muerta. Yo, personalmente, Leonor González, ni de Aquitania ni de Borbón, Leonor, creo que la eutanasia, desde mi punto de vista, sin ánimo de dictar cátedra, tendría que ser mi derecho a ser libre y a decidir sobre mi vida. Si soy libre para nacer porque mis padres echaron un polvo a tiempo y yo nací, si soy libre para tener hijos después porque los eché yo, si soy libre para comer, para dejar de comer o para lo que sea, ¿por qué no puedo ser libre para morir? Pues no puedo ser libre para morir porque no hay una sola religión en el mundo que lo consienta. Y la religión católica mucho más, porque hay que morir sufriendo para corredimir el mundo con Cristo, que no es ninguna carrillada. Perdón, lo de la carrillada son los 86 años, Bueno, con esto quiero deciros que yo vengo y sigo viniendo y seguiré viniendo y aporto y seguiré aportando, pero me parece que hay que ir un poquito más, con más ritmo, si no esto no le veo. Y hay una cosa que no sé quién la dijo. Bueno, e perdonad que non vos fale en galego, pero é que teño un castrapo tan malo que cando me dou conta xa está un no castelán. É que son filla dun asturiano e dun leonés, son solo galega de adopción. Bueno, a cuestión é que alguén por aí dixo, que o que dixo, Concho, estos son os 86, Bueno, es igual, sí. Alguien por ahí dijo que era muy improbable que la gente viniera a hacer los testamentos vitales desde los pueblos, desde las aldeas, desde las ciudades. Bueno, pues yo, por aquello de hacer algo práctico, por ser más pragmática un poquito que los demás, yo propongo, ¿cuántos de aquí estamos dispuestos a hacer un grupo que vaya aldea por aldea diciéndole a la gente, ¿tú quieres hacer un testamento vital? Cubrimos el testamento, se lo traemos, le ayudamos. Yo tengo 86 años e estoy libre. Isto non é viable. Iso non é vía. Eu creo que a vía ten que decidir a cada un e haber un testamento. Non, pero estas dúas decían que, bueno, eu estou facendo unha proposta. Non quero decir que a proposta miña valga, pero eu digo, se esta xente, como se decía por aí, é que, claro, vir das aldeas a facer o testamento vital é que eles non saben nin o que, ao mellor é necesario ir ás aldeas a explicarlle que é o testamento vital e como se pode, porque ao mellor esa xente non recibe o Correo Galego ou non recibe o Faro de Vigo, e xa non digamos se recibe o Diario de Pontevedra, porque entón si vai para lá. Bueno, pois creo que nada máis, eu quero unha lei de eutanasia que lle permita morrer a xente non cando este enferma, sino cando crea que ha decidido de terminar de vivir.
Y no es que esté deprimida, no, si está deprimida le cuidamos la depresión, es obvio. Es que ya terminé mi proyecto vital, no el mío, ojo, que yo tengo muchos proyectos en marcha todavía, pero que hay gente que ha decidido que ya no vive más. ¿Para qué quiere vivir esa gente si está tirada en los... Yo no sé si vosotros visitáis las ¿cómo se llaman? Las residencias. Pero yo cada vez que las visito es que de verdad se me va el alma al suelo. ¿Sabéis por qué están esa gente ahí? Porque a fin de mes llegan los 400 euros, o los 600 o los 800. Yo creo que, bueno, no sé. Quiero saber cuántas hay. Gracias, Leonor. Sí. ¿Alguien tiene ese número ya? El número de socios en Galicia ronda a los 300 en la actualidad, sí. Creo que hemos ido aumentando. El problema es que hacerse socio ya es estar al tanto de todas las actividades que vamos haciendo, pero lo que necesitamos también es que además de ser socio o socia, te comprometas en las actividades del activismo que son necesarias para llevar a cabo todas las tareas que hay. Entre otras, esas que usted dice que estaría dispuesta a hacer. Bueno, yo ya te trato de tú entonces. Las tareas que estarías dispuesta a hacer ya las estamos haciendo en aquellos lugares donde llegamos. Y como aquí en esta asociación no cobra nadie nada, ni siquiera tenemos ninguna subvención, que nos autofinanciamos, pues ponemos de nuestro tiempo todo el que tenemos y más para poder informar a las personas de cuáles son sus derechos en este momento, porque la ley no reconoce la eutanasia, pero sí reconoce otras facultades que posibilitan por lo menos que se acorte tu padecimiento. Y esto nos parece importante. Entonces, con este número de socios, pues estamos satisfechos con que en la actualidad hay 9.000 documentos de instrucciones previas registrados, también nos parece importante. La última pregunta, que era lo del testamento vital, eso que dices de ir por los pueblos que lo hagan y se lo recogemos, es que eso no se puede hacer, porque hay 3 formas tasadas de hacer el documento, una ante notario, otra ante 3 testigos, 2 de los cuales no pueden ser familiares ni tener derechos patrimoniales del que hace el testamento, y un tercero que es registrarlo delante de una delegación del REGAI, que es el registro galego de documentos de instrucciones previas. Entonces, ahí es donde es necesaria que la Administración introduzca una serie de posibilidades, como son en la atención primaria, que los médicos de atención primaria informen a los pacientes de que tienen ese derecho, que les conviene tener el documento, a los profesionales también, porque una vez registrados los incorporan a la historia clínica de los pacientes. Es a todas luces necesario que la Administración sanitaria implemente medidas para hacer esto posible. De eso está dependiendo. Nosotros, como asociación, hacemos todo lo que podemos y lo hacemos con gusto y cosechamos satisfacciones. No de la decisión que va a tomar luego cada quien, sino que damos información, empoderamos a la ciudadanía para que sepan a qué pueden acogerse, porque realmente no lo saben. Entonces, más que eso, no sé si podemos hacer. Sí, la tercera parte de la pregunta que hacías, ¿por qué la politización? La DMD es una sociedad apolítica en el sentido de que su objetivo es transversal y no se vincula a una ideología. Ni los socios son todos ateos ni ateas. Hay, pues, mucha gente con buen criterio que tiene sus creencias y nada tenemos que decirles.
suscriben los objetivos de la asociación. Adelante. En este momento estamos aquí, y lo ha explicado antes Luis Villares, pero nuestro gusto hubiera sido que en vez de ser solo el grupo de Marea, estuvieran todos los grupos que verbalmente o discursivamente dicen que están a favor de la eutanasia, porque eso sería, digamos, pues miel sobre hojuelas. Pero a pesar de eso, yo creo que este acto tiene el valor que antes ha dicho Luis. Es el inicio de un recorrido que, visto con perspectiva, va a conducir a que en el Parlamento gallego una propuesta como esta se discuta y los demás partidos tengan la ocasión de pronunciarse, y a nosotros, si se nos llama, iremos igual que hemos venido aquí, con desinterés y con interés de que aumente en la sociedad gallega la información y la conciencia de que no podemos estar, la decisión final respecto a nuestro final de vida no puede estar al albur de grupos de presión ideológica que nos acaban imponiendo aquello que no está de acuerdo con nuestra opción, y punto, ni más ni menos. Que antes dijiste una frase y decías, no sé cómo es la frase, que en galego y tal y cual una frase. Yo la tengo traducida al castellano. No es lo que nos hacen, es lo que nos dejamos hacer. El otro era que me llaman por más. No sé. A ver, yo soy Rosario, soy la socia 310. Bien. Estoy totalmente de acuerdo contigo que tenemos que decidir en el momento. No hace falta estar enfermos. Si tu proyecto vital lo quieres acabar, estoy de acuerdo contigo, totalmente. Y también estoy de acuerdo contigo, y yo he estado colaborando con Cruz Roja, no tiene nada que ver, pero iba a visitar bastante gente al asilo, y es horroroso y espantoso, y me consta que es exclusivamente para cobrar las pensiones. En esas dos cosas te doy la razón y chapo. Ahora, al margen, la pregunta mía es, si la ley de eutanasia que está en este momento en el puchero, digamos, ¿quién es el encargado de adjudicarle una partida presupuestaria? Porque si no hay alguien que se ocupe de adjudicar una partida presupuestaria, es como si se fuera a un saco roto. ¿En qué estado está eso? ¿Va a haber partida presupuestaria? ¿Se va a plantear una partida presupuestaria? ¿O todo lo que estamos haciendo no sirve para nada? Ya lo ha dicho Chol, sin partida presupuestaria. As leis que establecen contidos prestacionais, como pode ser esta, aínda que seña un contido prestacional relativamente modesto, porque é unha campaña de divulgación, ao fin e ao cabo, non abrir un hospital novo. Pois eso, a quen está facultado para iso é o Executivo, neste caso a Xunta de Galicia. Entón, hai un responsable claro, non? Que é o Goberno. Si houve partidas ou non, hasta agora xa o vimos, que nestes últimos 4 anos non. Agora entran mañá, precisamente pola mañá, aquí no Parlamento de Galicia, os orzamentos por ano 2019. En esos orzamentos podremos comprobar se é partida ou non. Entonces, con independencia do que falen, e ojalá falen antes de final de mes, e o recibo o Consello de Sanidade a DMD para poder tratar este tema, pero traten ou non o traten, ojalá teña a oportunidade de tratalo, porque a mellor o Conselleiro se compromete a divulgación, pero se comprometa ou non, o compromiso real é o compromiso orzamentario, e iso vamos a comprobar en breve, non? Nos aí vamos a estar atentos tamén a que, no caso de que non apareza, presentar unha emenda para incluir unha partida orzamentaria para que se poda divulgar. E entón aí discutiremos tamén ca maioría parlamentaria, que se sabe de quen está, pois se teñen interese ou non, ou dicen que non hai diñeiro para todo. En ese caso, nos preguntaremos entonces por que lle baixa o imposto aos ricos. Pero, bueno, eso é outra cousa que non quería mezclar aquí debates, pero ao final sí que é certo que a veces hai que fiar unha cousa con outra, porque, bueno, os recursos son escasos e entonces nos decimos, antes de renunciar a determinados ingresos, hai que atender a moitas necesidades. E isto é unha necesidade, porque é unha necesidade vital, o sea, no sentido da parte máis intenso e extenso do término, non? Quero lembrar, por exemplo, de cando estaba no xulgado de instrucción de instancia de Fonsagrada, cando se aprobara tamén
o registro de datos de última vontade e todo isto, claro, era unha campaña moi sinxela que consistía en que se fixeron uns cartéis, uns pósters, e se mandaron a todos os xulgados. Entón, nos chegaron ali, desenvolvémolos, puxemos aí na entrada e todo o mundo vía ali aqueles dous pósters e dicían, anda, e isto que? E entón nos ayudábamos un panfleto informando do tema. É algo que pode ser tan fácil como eso, pero trátase de facelo visible, non? E entón é unha cuestión máis de vontade política que de diñeiro, porque canto pode costar facer 5.000 pósters? Nada, non? Permíteme que engada que tamén é diñeiro, porque a lei contempla o aumento de unidades de cuidados paliativos. Eso é necesario, porque dada a poboación tan dispersa que hai en Galicia, isto é moi necesario, sabes? Por qué? Pois porque estando nas cidades a xente pode morrer, pedir a alta para irse a casa e tes atención domiciliaria. En cambio, no agro, no rural, non hai esas posibilidades. E as persoas en según que estado de saúde están, precisan os cuidados paliativos, que non quere decir que si hai cuidados paliativos é innecesaria a lei de eutanasia, non, é que son complementarios, e nos países europeos que está regulada a eutanasia son os que contan como o mellor servicio de cuidados paliativos. É unha cosa diferente, pero claro, é precisa unha partida presupuestaria, porque para formar nos centros de atención primaria, si o médico informa e logo quen recolle esos testamentos vitais, porque hai que enviálos ao rexistro para que podanse incorporar as historias clínicas. Eso precisa unos funcionarios cualificados, porque nun momento aí atrás da nosa asociación pedíannos que nos encargáramos de formar a esos funcionarios. Eu, que entón non era presidenta, negueime a traballar para a administración pública gratis e tamores, para a DM de traballo, pero para a administración non, porque teñen unha escola de administración pública galega que en vez de estarlos aí a terlos tocándosela de a mañán a noite, pois que os artellen grupos de formación para estes funcionarios. Claro, porque a DMD, si non é que teño que irme a vivir a Escola de Administración Pública Galega, non? O sea que non. Estabas ti, con todo, disculpa que te... Nada, hai tres palabras. Aí, ali atrás. Se podes achegarte o micro, por favor. No, pero para a xente que non está seguindo nas redes. Bueno, veña, pues dalle, a ver. No, porque se vai quedando xa un pouco longe a intervención desta compañía. E entón, quería dicir que eu son a socia 355 levo 3 meses máis ou menos de socio, o sea que por aí andará, porque non creo que se fixeran moitas máis persoas socias. É unha pena, realmente, si vostedes fieles a 199, sí que non é moito aumento en tantos anos, non? Os políticos diríamos que se duplicou o número de asociados, non? Nada, despois de ti, prefiro como nas redes que é o mellor para aprobar unha lei de eutanasia, se lle damos un tratamiento de sedación á cúpula eclesiástica, pues antes, vale, dixen yo que me voy a fora porque eso é cuidado porque se nos aplica unha lei ou a inventan a propósito. Con respecto ao último comentario que fixo, a verdade que dixo moitas cosas interesantes. A ver, me encanta Luis, pero digo un pouco mesmo que ela, que hai que ter cuidado, porque é un rollo, de verdade, esta Galicia tremenda. Tiñamos que unirnos todos para botar fora a esta xente dunha puñetera vez. Entonces, eu tampouco vine aquí pensando que houbera ningún representante político. Me chamou a atención que estiveras, bueno, que estivera en Marea. Si como decides se invitou o resto dos partidos, pois estupendo, sería maravilloso que estiveran aquí, que estiveran todos,
É fundamental que estea. Onde os estados que consideran que estar, estarían. Pero realmente non se pode para nada asociar a redundancia, a asociación a ninguna restricción política e enseguida se fai. Entón, eu sei de moita xente que se digo, tira un acto de dereito, xente que simpatiza coa asociación, presentado por Guillermo. É así, é tremendo este país. Eu penso que o Bloque pode asumir perfectamente os presupostos mínimos dun proxecto de eutanasia, tamén o Partido Socialista, ainda que máis sí, pero non para todo o contrario, entonces fai, pero non fai, e fai e desfai despois como saber. Entonces, é unha pena tamén esta historia, non entendía por que esta cita era aquí no Parlamento e non sei moi ben se é bo que se faga esta asociación, non? Esta asociación con partido político. E despois, por último, con respecto a ir polas aldeas e tal, a verdad que a idea é estupenda. Pero, bueno, eu, por exemplo, me ofrezo voluntaria, pero ir a algún sitio unha vez, pero claro, porque agora teño tempo. Pero realmente, eu a ela entendí máis ben como facer unha labor divulgativa, non facer unha labor de registrar, porque o protocolo é o protocolo, non? E as opinións para facer a declaración de últimas vontades e discusións previas, como se chama aquí, pois son as que son. Pero, bueno, unha labor divulgativa igual sí, pero, claro, é algo que xa pertence a vontade de cada quen, se se quere facer. Perdona, ¿eres Xulia Navales? Sí. Toma nota. Que medo. Ofreces Como público, sin micrófono, pero ofreciches. Bueno, eu creo que unha das cousas, a labora máis fundamental ou unha das máis importantes é que apuntades que é o que estamos facendo, o sea, ir a colectivos, ir a povos, ir a todos os sitios onde nos chaman, como aquí Marea chamou, pois vimos, o sea, eu creo que é unha das cousas que estamos a xente que estamos, entonces damos o que damos, quer dicir que canta máis xente se anime aquí, que estades aquí botadas pa diante, pois vamos, canta máis esteñamos, máis vamos a abarcar, non? Sí, eu quería dicir, a propósito desto de que comentades de animación de tipo social, na Barbanza temos a experiencia e eu creo que é interesante. Nós o que fixemos foi acudir a xente que xa está dentro do funcionariado, por exemplo, un traballo social, atención ao doente, tomar contacto con esta xente que son as que teñen contacto con persoas nesta situación e explicarlle a intención, o que é o documento de instruccións previas, etc. e presionar aí para que desde o mesmo servicio público, os servidores públicos teñan claridade sobre o asunto, máis que irnos aldea por aldea, que non é que estea mal, pero é dicir, presionar nos lugares que tal. E polo demais, escoitádeme, aquí facemos política todos, e a política hai que entrar todo o mundo. Outra cousa é que fagamos partido, que é diferente. Pero na política estamos todos, desde o momento que dicimos que queremos este tipo de forma de vida, estamos facendo política, ni máis ni menos. E non hai que ter remedo a ese... Hola, mi nombre es Malena y aunque llevo 2 años jubilada, soy enfermera. Lo seguiré toda mi vida. Mis últimos 16 años fueron en cuidados paliativos. Un servicio que solamente era un nombre. 2 años que hace que no estoy, pues no sé cómo estará aquello. El paciente moría con dolor, moría con miedo, moría con ansiedad y la familia peor todavía. Si en vez de la pauta que te mandaban escasa pasabas un pelín, tenías atención. Si formabas a las familias, recibías atención, por parte médica me refiero. Ninguno de los médicos que había era paliativo, eran unos internistas sin más. Enfermeras paliativas, de 20 que éramos, pongamos que 2 nos considerábamos paliativas. El resto, enfermera que si hace 2 horas te he puesto el calmante, no te puedo poner más porque te acelero a la muerte. De tanto que protesté, de tanto que luché, de tantas negativas que tuve, fui imputada por un médico en un caso de homicidio. Me llegó en el turno, pues, la policía judicial, la policía científica, el forense, y etcétera, etcétera, etcétera. Estuve 2 meses yendo al cuartel de la policía a dar, bueno, lo que tengas que hacer. Se me retuvo el carné y gracias a la familia del paciente
no llegué a tener ningún juicio. Pero quiero decir de que si tengo que volver a luchar por lo que he luchado, lo volvería a hacer. Pues no hace más de 8 años. El médico fueron todas alabanzas para él y yo por parte del hospital, de la supervisora y de... Bueno, ya no cuento con el médico de servicio porque sale por sus compañeros. A un médico jamás se le puede llegar a tocar. A las enfermeras o las auxiliares o celadores somos la última mierda, perdonando, ¿no? Y esa fue mi vida. 16 años en paliativos y que nunca he visto de decir, podemos hacer esto, podemos informar a las familias, podemos... No, porque no valía la pena. Y como no tienes ningún sitio en donde informar a esa familia, porque al paciente pocas veces le puedes hacer ya un entendimiento, digamos así, pues ¿dónde era en donde informabas a las familias? En las escaleras de incendios. Porque o el pasillo o la sala con la televisión y el fútbol puesto. O sea, y sigue siendo. Ya te digo, hace 2 años que no trabajo, pero por compañeras veo que siguen igual. Pacientes individuales, ¿quién los cambiaba de habitación? Al que no estaba tan mal cuando se podía, la enfermería y las auxiliares. Paciente aislado, llamas a admisión por terminalidad. Ay, pero es que no tenemos camas, pues yo lo siento. A mí han pasado por encima de mí, pero yo paso por encima de admisión y he aislado pacientes para que muriesen con su familia, con su música, con su guitarra y con su botella de cava. Y de eso estoy muy orgullosa. Y no puedo decir nada más. Sí, soy el número 23 de la DMD. Mira, respecto a eso, cuidados paliativos en este país, me refiero al conjunto del Estado español, somos el 31 de 49 de la Unión Europea. O sea, estamos de la mitad para abajo. Quer dicir, para min é unha das grandes cousas pendientes, o sea, se lles encha a boca de que con paliativos non faría falta eutanasia, que non é certo, a eutanasia é outra opción máis, para quen considera que paliativos non é suficiente, é eso, é outra opción máis, é a gran batalla que temos aquí pendiente. O que dices ti, ten que ser transversal a todo o personal, o sea, porque ten que estar involucrado, primeiro formado, involucrado, desde o celador ou celadora, auxiliar, enfermería, medicina, o sea, todo o mundo ten que estar, porque hai que, para min, hai que traballar con unha línea e con un, digamos, camiño marcado. Como é o proceso de falar, como é o proceso de aclarar, como é o proceso de ir dando os cuidados necesarios, conocer como son as necesidades. Eso é todo un proceso que ten que estar implicado todo o personal. E se hai unha lei de eutanasia, habería esa tranquilidade de poder falar e non ter ese medo de que te la juegas. E te dices a enfermería auxiliares. Luis Montes era jefe de servicio e tamén foi implicado. O sea, que dicir que aí... O de reivindicar a eutanasia é cuestionar o poder establecido. É dicir, a vida é miña e eu teño dereito a gobernala. Eso é cuestionar o poder establecido. Entón, nunca vai a ser, ou dificilmente vai a ser apoiado desde arriba. O sea, vai a ser unha permanente desde abaixo. E para min é o gran camiño, e non son incompatibles. O sea, no British Journal de fai un pouco de tempo, o sea, falando de paliativos, o presidente británico da Asociación de Dolor decía que non era, que os paliativos non son omnipotentes, non poden con todo, como presumen, de que se hai paliativos non hai problema. Non, os paliativos dan o que dan, e cada vez van dando máis, é certo, o sea, e cada vez hai mellor analgesia, cada vez hai mellor tratamento, é certo, pero non dan para todo. E non é incompatible, é o presidente, o sea, que dicir que é unha autoridade, está no British Journal registrado como un traballo, e considera que son complementarios ca eutanasia, pero é algo que eu creo que temos moito lastre que superar e que pelear aí para poder avanzar. Todos os temas importantes da sociedade son complexos. Moito máis se van contra corrente, se van contra o poder establecido. Entón, eu parto dunha convicción moi persoal de morrer cando me dé a gana, no senso
de que non me pase o que lle pasou a Ramón San Pedro. Eu quedei absolutamente impactado co tema de Ramón San Pedro e ademais que hai fases de progreso, hai fases de retroceso e agora estamos en unha fase de retroceso, agora estamos contracorrente. En a fase, no caso de Ramón San Pedro, se chegou un momento de fase de progreso porque senón Alejandro Amenábar non teria feito a película que fixo. Ese foi un demostrativo de que ese momento histórico era un momento de progreso, pero agora estamos en un momento histórico de retroceso. Entonces, todos os que pensamos parecido temos lo máis difícil. A asociación Vosa, na cal me farei socio, non poderei colaborar activamente porque dou que dou, pero é lo máis difícil. Todos temos lo máis difícil, pero o que fai falta é non pensar únicamente nos votos e en sacar o máximo número de votos os partidos que se presenten. Os partidos están tamén para cumplir unha finalidade social. E entonces, pues hai que ser tamén valientes e as persoas, si se declaran progresistas e se o partido ou a súa organización se declara progresista, pues hai que demostrarlo na práctica. Hai que demostrarlo na práctica. Porque é moi fácil decir, venme de pronto o tema da emerxencia climática. É moi fácil decir, sí, eu estou en contra do cambio climático. Pero si pechan a central que máis contamina no Estado español, que é a de a das Pontes, que eu non digo que a pechen, eu o que digo é que haxa un plan de transición ecolóxica, pero todos sabemos que nos enfrentamos a qué? Nos enfrentamos a maioría do Partido Popular. E a maioría do Partido Popular significa que, en parte do que decía unha compañeira que estaba por aquí, en esta sociedade que vivimos, bueno, ainda hai moita obediencia, ainda hai moita submisión, ainda hai moita subvención da Xunta do Partido Popular a la Voz de Galicia con máis de 1 millón de euros ao ano que se ve no DOGA, que non está inventado, se ve no DOGA, ademais das cosas que non se ven no DOGA. Entón, bueno, pues o que queda é pues este tipo de cosas, e que se debatan no Parlamento e que, a ver si algúns dos que falan de palabra o queden tal. Eu, en todo caso, quería decirle ao compañeiro ou a persoa de Boiro que vivió de perto, quería preguntarle, que vivió de perto a historia de Ramón San Pedro, despois de tantos anos, non sei, sacas alguna conclusión, que podes decir de lo que pasou, do que viveches? Bueno, eu entendo que sí que se dieron pasos desde aquela para a de hoxe. Ten razón no que o camiñar non sempre leva a mesma dirección. A veces son pasos para diante e algún que ven para atrás, non de volta. Pero eu creo que medrou na conciencia da xente o que é a autonomía da propia vida, que está na nosa propia responsabilidade tomar o timón dela, non? Eu creo que eso está claro. De feito, as instruccións previas das que hoxe falamos aquí con normalidade e que xa están recoñecidas no servicio público e que hai que estender máis, etc. Pero isto era, cando morre Ramón, era unha cuestión, vamos, que ni existía. É dicir, en ese sentido, certo é que para unha evidencia tan grande os tempos son lentos, polo menos no noso punto de vista. Só hai que pensar, eu non o sei, cantas veces entrou no Parlamento iniciativas neste... 14 veces. 14 veces. Por eso decía eu antes na intervención de Ábalos que me quedei pasmado cando dice que estas cousas hai que pensarlas ben. Digo, santo Dios, pero que ten que pensar este home, porque... Sí, pero
un cargo ao político do Partido Popular ten dito que el problema de la eutanasia non existía. Un pouco antes da morte de María Xosé Carrasco, que non existía, que ese non é un problema da sociedade española. O sea, que eso hai un lastre que tamén míranos desde o punto de vista dos votos. En vez de pensar de erradicar prexuicios, que non só faino o PP, tamén faino outros partidos, dicindo que era un caso moi difícil e que hai que pensarlo. Tamén é unha forma de, non enfrentarse á realidade da sociedade, a demanda que surxe como algo, unha cuestión de xusticia, porque é que está el asunto, non? Sí, en todo isto eu creo que tamén chega o momento de que temos que empezar a reclamar unha democracia muitísimo máis directa, porque métenche no programa a eutanasia, lanzanche un programa que quen se para a ler eso, non? Entón que votas uns representantes que fan unha abstracción da realidade, non? Moitas veces, porque no medio do programa van cuestións como o paro, van cuestións como a reforma laboral, van cuestións como o cambio climático, non sei que, e polo medio alá vai a eutanasia. A xente vota un modelo xeral, pero hai moitísimas cousas que van no medio programa coas que podes estar de acordo, moitísimas coas que non. Necesitamos democracia directa, que se nos pregunte, que non é tan complicado, e moito menos a día de hoxe, que se nos pregunte polos temas concretos. Perdón. Bueno, primeiro quería preguntar se isto tiña unha hora de remate para saber se se pregunta máis ou menos. Ben. Entón, bueno, eu quero dicir con respecto a iso que... o meu nombre é Marta Sopeña, Font, por se acaso sona isto do catalán. Entón, quería dicir que afortunadamente a sociedade vai por diante das legislacións, porque eu penso que, por exemplo, que señan máis ou menos socios de MD, creo que non é tan importante, máis que todo porque tamén seguramente a xente que está en DMD está en 50.000 historias máis, non? E tampouco me preocupa porque eu vexo que os que nos siguen, a xente nova, moitas veces non son socios de nada, ni son activistas de salir á rúa, nin siquiera veñen as manifestacións, pero sí que teñen asumidas estas propostas que se van transmitindo dunha xeneración a outra. Entón me importa máis ver se os que nos siguen detrás realmente están de acordo con estas propostas, aínda que non vayan a ninguna manifestación, nin salgan por aí. Creo que nese sentido sí que por eso hai ese avance social, porque se incluso o noso alcalde, que do PP, nos fai os letreiros para a convocatoria do Día de Lembranza de Ramón San Pedro, e sempre di polo baixiño, bueno, eu xa sabedes que, claro, o meu partido tal, pero eu estou de acordo. Bien, entón, quero dicir isto, socialmente creo que a idea está máis avanzada do que reflicten as legislacións, pero claro, estamos atados e por iso aí es faría unha pulla contra o sector político, porque se non somos capaces de acordar, e a mí me parece moi mal que hoxe non haxa nada máis que representantes da Marea aquí, porque se non somos capaces de acordar desde unhas ideoloxías que máis ou menos poden confluir en moitas temáticas, como sigamos con este minifundismo, temos outro sector pero para moito tempo. Para moito tempo, e entonces estas legislacións non van a salir nin as legislacións, nin os presupostos, nin nada. A sociedade realmente creo que sí que ir avanzando, porque para iso todos estes activistas coa labor que se fai van difundindo as ideas, e hai moita xente nova que sigue por estas ideas, pero claro, con isto nos hemos topado, porque entón nos pasará como a ela, que por moito que teña esa idea chega un punto que topas contra un muro da lei, non? Que non te podes saltar a lei porque senón vas a chirona. A lei se fixo para transgredirla. Sí, exacto, sí, pero... Entón, eu creo que tamén é instar, sobre todo, a que desde o sector dos representantes políticos ten que haber máis acordo público, porque tanto minifundismo non nos vai a levar a ningún lado, e hai temas que creo que non hai que ser tan... non estamos tan distantes como para non estar de acordo, e que públicamente se vexa, e que salga na televisión, na TVG, na Radio Galega, hasta no Luar, porque así se entera todo este país de que non hai tanto desacordo.
Simplemente isto. Non sei. Mira, eu é que, vamos, totalmente identificada co que se está dicindo e sumando. Unha cousa que creo que temos tamén que dar o paso é de que políticamente, cando se fala de política parece que é todo malo, non, é todo bo, e ademais temos que exigilo políticamente porque, polo que xa expuxechedes todos e todas, non? É dicir, a política decide, por máis que non estemos preparados, se chegamos aquí e os políticos din que non, pois non, é que non, porque polo que se acaba de decir. Entonces, a mí me dá igual, e creo que a xente xoven, que acabas de decir ti tamén, no? Que sea quen sea, porque se eu isto propongo o Partido Popular, veño igual, quero decir, e para nada me identifico, pero creo que tamén temos que romper, porque ese couso de que a política mala, non, a política decide, e como non decidan, tocamos techo sempre, e iso tamén ten que ir á escuela, iso tamén ten que verse na escuela, por exemplo, non? E xa que pido que nos currículos escolares vayan os dereitos humanos para que teñamos onde apoiarnos e a partir de aí unha información máis clara e máis digna e estar no mundo e no día a día. E me dá igual que partido, pois que sumen, pero non porque agora organice outro non veña, non, aparte que xa están invitados, pero aparte deso é que se sumen para que realmente sepamos dereitos e deberes, e iso é arrancar dos dereitos humanos, e a partir de aí nadie me pode discutir que non se pode facer. Gracias. Engado ao que mata de decir que igual que hai que falar de dereitos humanos é unha forma de educar para a democracia, porque non se nace demócrata. Eso é un aprendizaxe social, eso ten que vir da man da escola. Para o remate, nada, simplemente decir dúas cousas. En primeiro lugar, aí, ao fío do que comentaba a Xulia, a sorpresa que levaches é normal, a sorpresa ao verme, porque, entre outras cousas, non viña identificado no cartel nada deliberadamente, para promover que pudese estar aquí todo o mundo. Se houvese habido representantes de outros partidos, simplemente na segunda parte deste debate nos incorporábamos todos a ese debate, non a velos, solamente quedar eu, pois, exercín aí de moderador, pero a idea era, eso, dar cabida a todo o mundo. A idea de contar con DMD, igual que contar con Xosé Lois ou contar con Isabel, era porque nós sempre desde o principio da legislatura intentamos que aqueles temas que tiñan unha especial vinculación ou trascendencia social, contar cos movimentos sociais que estaban traballando niso, porque a nos parecíanos bastante feo, por decir así, non? Coller e presentar unha iniciativa de despenalización da eutanasia sin falar con naide, sin falar particularmente con DMD e sin falar co Grupo de Estudios de Política Criminal, o cal eu particularmente me sinto moi vinculado, non? Tamén me sinto a DMD porque estuve traballando con cada asociación hai 10 anos tamén, con ocasión deste mesmo tema, claro. E entonces a idea de tratar isto, claro, alguén ten que impulsala, non? Neste caso, fomos nós os que tuvemos esa historia, como podía ter sido calquera, non? E, polo tanto, tamén digo que non estaríamos eso, tamén ca mesma, como temos feito outras veces, acudido a calquera outro foro no que se trate de ampliar dereitos, sempre que vaya acorde con o ideario político. Eso sí, hai outras cosas que nos ten chamado e non vamos porque non as compartimos, pero, bueno, cando as compartimos vamos e traemos o punto de vista. En todo caso, a de hoxe é solamente o punto de partida, ou, bueno, máis que un punto de partida, un punto no camiño, non? Porque xa estuvimos falando disto anteriormente, hoxe toca falar disto e vai a seguir tocando falar disto, non? Como mínimo vai haber outro momento importante aquí no Parlamento, que seña cando se debata na Cámara, e ese debate xa irá, pois eso, unha vez que nos poñemos esa bola a rolar, pois dependerá de cada grupo tamén, e, bueno, será xa pasadas as eleccións xerais, co cal xa tampouco non vai haber tensión electoral. Nos aquí non a temos porque decidimos non concorrer a estas xerais, por lo tanto, estamos, nese sentido, non estamos facendo isto un acto electoralista, ni moito menos, porque non concorremos a estas eleccións, non? Por lo tanto, aí estamos desprovistos desa tensión. Entón, bueno, pois, a partir de eso, segunda cuestión, darvos as grazas a todas e a todos por as vosas achegas. Eu salgo aquí con moitos máis deberes dos que entrei, porque particularmente esa dimensión de facer valer a lei de 2015, de enchela de contido, é un encargo que nos asumimos tamén como reto para estes orzamentos, que examinaremos a partir de mañán, e se vemos que non hai partidas que podan tratar disto, pois trataremos de presentar emendas que vayan encamiñas isto, entre outras cosas, para que se fale disto, non? E despois cada quen que se posicione como queira, pero por lo menos para que se fale, non?
Por lo tanto, eso como deberes a maiores, despois apuntei moitos razonamentos adicionais aos que eu tiña ca miña mente deformada como xurista, que me son moi valiosos adoptando este outro punto de vista de legislador. E nada, darvos as grazas e emprazarvos tamén a cando seña o debate, convidarvos a asistir a él, seña presencialmente, podes vir aquí, porque se non colledes todas en tribuna, habilitamos esta sala, que xa se ten feito máis veces, e podes asistir ao debate, e o gallá que ese debate nos dé a pé a creación dese camiño máis laborioso que é o da comisión, para que, e nos aí sí que queremos contar tanto con DMD como a xente que está estudando os profesionais da sanidade, como a xente que estades na cidadanía consciente, na hora no deber cidadán e no deber de ampliar dereitos, para que todo o mundo teña maiores oportunidades de vivir mellor. Por lo tanto, simplemente darvos grazas en nome de toda a xente que estuvo detrás da organización da xornada e que contamos con todos vos, pase o que pase. Moitísimas gracias.